Hoxe, en Peideiros, o drama da unidade de España. Veñen a Galicia sen saber onde están. Botan o día entre polvo e albariño. E cando escoitan galego, nunha visita guiada, non entenden nada, pero claro, tampouco preguntan. O que fan é poñerse nerviosos, incómodos e ata agresivos. Como se a guía fose invocando a independencia coas mans no aire. Porque claro, falar galego en Galicia é unha provocación, é un ataque á unidade nacional, un acto terrorista se mo apuras. E ti dis, isto é unha igrexa do século XII. Pero como estás dicindo en galego, xa están pensando que vas facer unha república. Son xente que se perde cun bo día, agora sí. Co check-in non hai problema. E tamén se dis un croissant, tampouco. Pero ora dis, bo día é fascismo rural. E iso se non che botan a man enriba. Non vai a ser que a lingua sexa contaxiosa. Decían que o galego non servía para nada. Agora que usamos tampouco lles gusta. A ver, en que quedamos? Ao final, só era unha visita guiada. Un grupo de xente mirando as pedras, unha guía explicando cousas e un idioma que leva moitos anos máis aquí ca ti. Se iso che supera, igual non é Galicia o que non entendes. Igual es ti o que non encaixa nun lugar onde as pedras saben estar caladas cando toca.